estou aquí para presentarvos a don Carlos Barros Guimeras, nacido en Vigo 3 de xullo do 46, é profesor titular de Historia Medieval na Universidade de Santiago de Compostela. A súa memoria de licenciatura foi Xusticia e Santa Irmandade, Mentalidades Colectivas e Conflitos Sociais na Galicia Baixo Medieval. A súa tese doutoral, Mentalidad e Revuelta de la Galicia Irmandiña, Favorables y Contrarios, serían innumerables os libros, artigos, conferencias, mesas redondas, proxectos e demais que don Carlos ten no seu haber. O que sí que está claro é que estamos perante o maior investigador e o principal estudoso dos irmandiños. Esta conferencia, que de seguido nos vai ofrecer, leva por título precisamente a Revolta Irmandiña. Está concebida como unha das actividades paralelas antes da estrela do espectáculo O poder do arcabuz, que será o 7 e 8 de decembro. Obra que está baseada na fermosa e apasionante historia das Santas Irmandades. Sen máis, deixo vos con don Carlos Barros. Non sen antes agradecerche, Carlos, estar aquí con nosotros. Para nos é unha honra. E tamén darvos as gracias a vosotros por vir e tamén ao Concello da Coruña por colaborar neste acto. E vos deixo con Carlos. Boas noites. Bueno, agradecer en primeiro lugar a Quique Peón e compañía a invitación a falarvos da Revolta Irmandiña aquí na Coruña, que foi esta cidade medieval, que foi unha das grandes vilas protagonistas da Revolta dos Irmandiños. É un gusto, non? Facelo ademais da man, gracias Quique pola presentación do máximo exponente da nosa música tradicional, ¿no? Agradecer tamén non solamente a invitación, sino tamén o espectáculo que montaron e que justifica a miña presencia aquí, ¿no? Pois agradecer ademais de Quique a Pedro Lamas, o director musical, a Sacarandaina, ás bailadoras, aos bailadores, aos músicos, ás músicas, ás pandereteiras, aos sopranos, aos contraltos, aos tenores e aos baixos, que nos van deleitar o próximo 7 e 8 de Nadal no Teatro do Colón co maior espectáculo xamais feito sobre a maior e exitosa revolta popular xamás feita na historia de Galicia, a revolta da Santa Irmandade, que ocupou o poder desplazando aos señores feudais entre os anos 1467, 1468 e 1469 en Galicia. Eles, os irmandiños, estarían contentos con isto que nos espera o 7 de Nadal. A mí me toca ser un terronero do que van facer eles, non? E os indignados de hoxe tamén, porque eu quería decirvos, como historiador medievalista, pero coa vista sempre no pasado e no presente e no futuro, eu quería decirvos que hai un fío conductor que une a revolta dos escravos dirixida por Espartaco no século I antes da nosa era e o 15M en Madrid e en toda España no ano 2011. E ese dereito, ese deber a rebelarse contra as tiranías, contra as opresións pola dignidade humana, o que é ou debe ser, o que será ou debe ser sempre o motor da historia, a procura dun mundo mellor que non cambiou neste aspecto tanto entre o século XV e o século XXI. Digo isto porque eu sei que o motor de este espectáculo que nos están a preparar, me explicaba Quique Peón, era isto, a actualidade da revolta dos indignados do século XV.
actualidad hoxe en día de esas revoltas pasadas. Estamos falando da maior revolta que houve en toda a historia de Galicia, de unha especial importancia para o conxunto de Europa nesa transición entre a Edade Media e a Edade Moderna, entre o século XV e o século XVI. Bueno, miña colaboración nisto vai ser, xa foi cando me viu a entrevistarse comigo Quique Peón no meu despacho na Facultad de Historia da Universidade de Santiago de Compostela. Xa empecé aí a colaborando con este proxecto entusiasmante, aportando datos, aportando explicacións, aportando matices. Se alguén quer saber máis, eu aconsello dous traballos meus que están moi difundidos, se atopan na miña página web, e que un pouco explica o que eu direi o sea aquí, pero tamén explica o guión de o poder do Arcabuz. Me refiro a Revolta dos Irmandiños, os gorrións contra os falcóns, de onde salen os cinco actos que compoñen a obra de Quique Peón e compañía, e o segundo traballo é o que sabemos dos Irmandiños, donde tento separar o que hai de mito e o que hai de realidad neste efecto histórico que, quero decirvos, é o máis coñecido en Galicia desde Allanos, ¿no? Entre os galegos, se a unha pregunta, todo mundo sabe máis ou menos algo dos Irmandiños. Claro, mito e realidad, digamos, o meu oficio obrígame a separar o mito da realidade, pero non nos engañemos, ¿no? O mito tamén forma parte da historia, e explica as accións dos seus suxeitos, dos seus actores, ¿no? As accións da historia, pero é obriga de historiador explicar o que está documentado e o que nun momento dado pudo inventarse ou se pode inventar hoxe en día sobre calquera feito histórico, neste caso a revolta dos Irmandiños. Antes de entrar en materia, irei acto por acto, para ser fiel en esta tarefa de colaboración e de preparación, no que é o espectáculo maior que é a obra que se vai estrenar o día 7 no Teatro Colón. Entón, para empezar, eu quería recoñecer como historiador a superioridade do teatro, e neste caso máis aínda da música, do canto, do baile, para transmitir emocións colectivas que teñen que ver nesta ocasión coa historia, é dicir, o entusiasmo da victoria, a tristura da derrota. Creo que o van lograr, e se o logran o día 7 de van a animarnos a isto que a veces oímos polas rúas de non nos mires, únete. De iso que falábamos, de que pasaron 500 anos, pero o tema da revolta dos Irmandiños é un tema actual. Non nos mires, únete. Quería colaborar a iso tamén, porque falta fai, hoxe en día. Comprendemos que cada xénero de escritura ou ampliado ás artes escénicas ten as súas regras, e que hai licencias dramáticas, ¿no?, para dar máis énfase nesa transmisión de sentimentos a que facíamos referencia, e que posibilidad que a través da escritura académica pues está moito máis limitada. Entón, a hora de repasar o guión da obra do día 7 de Nadal, vamos a explicar o que sabemos en cada acto, en que foi dividido o proceso da revolta de Irmandiña, seguindo tamén o meu traballo sobre a revolta dos Irmandiños, de tipo divulgativo. Vamos a decir o que sabemos, vamos a decir o que non sabemos, pero puido ser, e vamos a decir
o que simbolizan os persoaxes máis importantes e as esteas máis importantes. Me refiro sobre todo, naturalmente, ao capitán Irmandiño e a nobre que representa a clase señorial. Bueno, quero creer que os historiadores e os amigos da farándula perseguimos o mesmo, temos un objetivo común, manter viva a Sexta Irmandiña. Acto primeiro, acumulación de agravios. Bueno, non quero enrollarme moito, pero hai que explicar as causas da revolta da Irmandiña mínimamente. A partir de mediados do século XIV entramos nun período de crisis do sistema feudal que dura hasta o final do século XV. Prodúcese unha merma dos ingresos señoriais que a nobreza precisaba para manter os seus séquitos militares, as súas fortalezas, os gastos suntuarios que caracterizaban o seu estado, que tan importantes eran para o exercicio do poder feudal. Frente a esa crisis de rentas señoriais, pola baixa da demografía, polo, digamos que a recesión do espacio para o cultivo, polas epidemias, sobre todo a peste negra do ano 1348, por todo eso percibían menos rentas e iso xenerou unha chea de, buscando as palabras dos propios documentos, de agravios e danos, forzas e males. No proemio da obra se vai dar voz ás testemunhas do preto de Pera Fonseca que contan isto mellor que a mí. Van a explicar esa situación de injusticia intolerable na que estaba vivindo por parte dos señores e dos seus representantes. Estos señores reaccionan ante a crisis do feudalismo transgredendo a súa propia legalidade, é dicir, acudindo para conseguir máis ingresos a unha sorte de economía ilegal que teño chamado eu, que consistía en roubos, en secuestros, en fin, en mil maneiras de facerse con un excedente económico para poder competir con outros señores nesa loita continua que tamén caracteriza a crise do feudalismo entre uns e outros señores polas terras e polo pasado. E cos roubos e cos secuestros viñeron os homicidios tamén e a falta de contención do poder dominante e tamén o forzamento de mulleres, as violacións. Estou falando dos detonantes principais da revolta dos irmandiños a ese proceso de refeudalización que non solamente sufriu o Reino de Galicia, sino moi particularmente o Principado de Cataluña e de alguna maneira tamén as provincias vascas e Castela, etc. Entonces, frente a esa refeudalización, a reacción popular ante estes agravios, males, forzas e males, perdón, entre agravios, danos, forzas e males, a reacción popular foi a revolta, ¿no? Pero a revolta non se entende sin a mentalidade xusticieira, este sentimento de agravio que lles fixo saltar como un resortes por razóns de tipo moral, ¿no? De tipo ético, de tipo indignado, que é xo que move máis a unha colectividade para rebelarse contra unhas situacións que hasta ese momento se soportaba relativamente ben. Moito máis cando na plena Edad Media, nos séculos anteriores, se viviu épocas de prosperidade económica, social e cultural da que se beneficiou a maioría da poboación, cando se fixo insoportable
ese final da Edade Media, pues saltaron, ¿no? Instalaron, y se provocou a revolta, ¿no? Donde se acusaban os protagonistas da revolta, sobre todo os protagonistas populares, pero tamén este sentimento se estendía a outros sectores da sociedade, acusaban aos cabaleiros de ser os malfeitores do reino, literalmente, ¿no? De ser os malfeitores do reino, de pasar a ser, digamos, un exemplo cabaleiresco cara a maioría da sociedade por o seu valor, por a súa capacidade como señores feudais de administrar justicia e de garantir a seguridade de todos, pasaron a ser os malfeitores do reino. Nese ambiente de acumulación de agravios, a partir de mediados do século XV, máis ou menos cara 1450, 51, 52, pois se sentía, estaba no ambiente que algo ia a suceder, entre outras cousas, porque entre o ano 51 e 52 ten lugar a revolta dos portos, que se chamaba, que era a revolta das vilas, das comarcas, das Rías Baixas, que como se di no preto Tavera Fonseca, crearon unha hermandad que foi a primeira que derrocou Fortaleza. Entón, a partir de ese momento, durante aproximadamente 3 quinquenios, pois estaba no ambiente eso, unha sensación de espera de que algo ia a suceder. Xunto con ensaios previos da Grande Irmandad de 1467, como sabéis, foi a revolta dos portos nas Rías Baixas, e para as Rías Altas hai que mencionar como precedente da grande revolta de 1467, a primeira revolta irmandiña nas terras de Andrade en 1431, dirixida por Roi Sordo, un fidalgo que logo a súa familia prosperou enormemente e foi concelleiro posteriormente na Coruña, ¿no? Entón, a revolta de 1431, pero ainda máis perto que nos, nesos últimos 15 anos de sentimento de agravio contenido, ao que facemos referencia está a irmandade que se forma nos anos 50 entre a cidade da Coruña e a cidade de Betanzos. Que a partir da irmandade de eses anos empezan a loitar xuntos para tratar de resolver o enorme problema que tiñan non solamente a xente común, sino as cidades, sectores baixos e medios da nobreza, a propia igrexa e o rei, porque o primeiro que non respetaba, digamos, esta oligarquía nobiliar violenta, pois eran, obviamente, o pouco de cidades e de terras que o rei tiña, xestionaba directamente, que eran de relengo, que eran do propio rei. Entre esas xurisdicións propiamente do rei están sobre todo a cidade de Betanzos e a cidade da Coruña, por iso moi importante esa irmandade que se forma 15 anos antes entre Betanzos e a Coruña. Digo que despois xoga un papel de coordinación nas Rías Altas e esa irmandade importante con certa extensión hacia Santiago de Compostela é a inclusión da Terra das Mariñas, porque o exército que forma xa no momento da eclosión da revolta é o exército constituído por a cidade da Coruña, a cidade de Betanzos e as terras e as Mariñas, a comarca das Mariñas. En 1458, o poder do rei que permitira crear a Irmandade de Betanzos e a Coruña foi transmitida polos alcaldes coruñeses e betanceiros a Santiago de Compostela para que ali se poidera formar en 1458 unha Irmandade de Santiago de Compostela con Noia e con Muros, onde ademais dos cidadáns estaban os cabaleiros da Terra de Santiago e expulsaron un ano antes de esta irmandade, un ano antes
de Tarragorte e Mandiña, en 1466, o arzobispo Fonseca, que primeiro se refuxou en Redondela, que pertenecía ao bispado de Tui, e logo, cando estaba a revolta de 1467, primeiro se escapa para Monsalvo, en Portugal, e finalmente para Salamanca, que é de onde era a súa familia, o arzobispo Fonseca de Santiago. Por lo tanto, temos así 1431 Irmandade de Betanzos a Coruña. O permiso que lles conceder ao rei, un pouco a súa maneira, foi, digamos, traspasado a Santiago de Compostela para a súa Irmandade por parte do Concello, xunto con Noia e Muros, para unha loita contra o arzobispo Rodrigo de Luna, que logo ese mandado se mencionando cando tomou posesión o arzobispo Fonseca por resultado que xa dixen. Bueno, logo no ano 1466-67, no consulto da Coroa de Castela se crea un vacío de poder como consecuencia de unha guerra civil emprendida entre Enrique IV e a nobreza que de Castela, que foi rebelde, que se rebelou contra él e levantou a bandeira do príncipe Alfonso, non? Un rapaz adolescente. Entón, nesa guerra civil, que durou tres anos en Castela, pois Galicia, polo menos a Galicia urbana e a Galicia popular, tomou partido polo que eles consideraba o rei lexítimo, que era Enrique IV. Daí que, en plena guerra civil, Enrique IV se apoiou en Galicia, particularmente na Galicia urbana e popular, porque era unha parte importante da Coroa de Castela e necesitaba todos os apoios para gañar esa guerra civil. A partir de 1464 empeza a formarse unha irmandade en Castela, ¿no? Permitida por Enrique IV, autorizada, porque era desde o século XIII, a monarquía de Castela crea irmandades en momentos de, como neste caso, de guerra civil, de vacío de poder, para que as propias cidades se encargaran de administrar a orden pública no seu propio medio, ¿no? Bueno, pois, eso se fixo de novo en 1464 en Castela, e a partir dese momento, sobre todo a partir do ano 1465, os concellos de Galicia insistiron unha e outra vez para que o rei Enrique IV ampliara ese permiso para crear irmandades ao reino de Galicia. O rei se resistiu esos dous anos porque a nobreza de Galicia tamén sentía no ambiente de que podía pasar calquera cousa en Galicia, e podía instalar unha revolta dos vasalos. E hai cartas do conde de Lemos a seu fillo previas á formación de irmandad, moi inquieto por esa posibilidad de que se estenderan a Galicia as irmandades de Castela, o temor de que eso se transformara nun instrumento para unha revolta antiseñorial, como así foi. Pero o problema que tiña Enrique IV, que boa parte da nobreza galega se estaba pasando ao bando rival, ao bando do príncipe Alfonso, e nun momento dado da luz verde para que se formen as irmandades en 1467, e como veremos a continuación, como sospeitaban uns e outros, os de Enriba e os de Abaixo, en dous meses estaba unha grande revolución antiseñorial. Bueno, como vou
por actos, pois no primeiro acto de acumulación de agravios, os danzantes, os cantantes, os bailaríns, os coros, nos van a falar da acumulación de agravios, pero tamén vai aparecer en escena unha muller nobre representando a clase nobiliar, a clase dos señores laicos, que son os adversarios dos irmandiños, porque, entre outras cousas, os señoríos eclesiásticos, con alguna excepción, estaban en mans da depredadora nobreza trastámara que fixo da igrexa e dos señoríos eclesiásticos a súa primeira víctima, aproveitando a propia vulnerabilidade dos señores eclesiásticos tocante a isto de facer a guerra, non? Porque que o oficio e o monopolio da nobreza laica que nese período de crisis feudal non solamente se dedicou a incrementar a presión salarial hasta extremos indecibles e ilegales dos vasalos, sino que tamén o que fixeron por a vía de encomenda ou por a vía da forza simplemente apropiarse da renda de monasterios e tamén de señoríos episcopais, ¿no? Aparte de igrexas pequenas, etc. Entón, nese sentido, o adversario sinmantiño vai a ser a nobreza laica, que en alguna medida o era tamén dos señores eclesiásticos, coa excepción do arzobispo de Santiago, que xestionaba o maior señorío feudal de Galicia e que, naturalmente, estaba do lado dos nobres laicos, ¿no? Cando decían as testemunhas do preto Tavera Fonseca 60 anos despois que pasara neses anos da revolta irmandiña, decían que se levantara a xente común do reino de Galicia contra os señores cabaleiros e predados. Esa é a expresión literal, e pensade que se decimos predados, ante todo a Mitra Compostela, pois claro, constituía o maior señorío episcopal, vamos, arcebispal neste caso de Galicia, e un dos máis grandes tamén de España. Entonces, o arcebispo Fonseca, veredelo, vai actuar codo con codo coa nobreza laica, coa alta nobreza laica, pois, primeiro en tratar de parar ese sentimento acumulado de agravio que se transforma en revolta, e logo, ao final de todo, pois, organizando un exército para a reconquista de Galicia en mans do poder irmandiño. Ben, esta nobreza laica aparece representada na obra por unha muller nobre, ¿no? Bueno, é máis deseso que realidades, xa quixéramos mulleres daquela época ser poder no seo da nobreza, no seo da igrexa imposible, xa, de entrada, ¿no? Por razóns obvias, e, no, quero dicir, no plano máis alto de influencia na igrexa no ámbito de bispos e de arcebispos. E no plano, digamos, dos señores laicos, es que non só por lei, sino por o sentido patriarcal que caracteriza a nobreza feudal, non podía haber unha muller que fora representante de esa clase, entre outras cousas, porque teria que asumir unha función militar, e a función militar era monopolio dos homens, é dicir, dos cabaleiros. Estaba unha sociedade medieval, como todas sociedades históricas, era unha sociedade patriarcal. Pero a mí gustou iso que escollera unha muller para representar ese poder dos señores das fortalezas. E en todo caso, puido ser, porque hai unha condesa que non lle quedou máis remedio que xogar un papel dirixente na nobreza daquel tempo, que foi Teresa de Zúñiga, condesa de Santa Marta, porque era un dos
excepcionais casos en que unha muller podía dirixir un señorío feudal, porque estaba viúva, morrera o seu home, Diego Sarmiento, e actuaba como titora, como regente do seu fillo adolescente, con moitísimas dificultades en épocas tan belicosas pola parte dela, pero ela o fixo con, en fin, con unha especial audacia e valor nun momento en que os homes e os homes armados e os grandes señores cabaleiros e armados eran os que tiñan o poder. Era amiga de Enrique IV, a súa familia, a familia dos Zúñiga, era de orixen extragalego, e ao principio, como fixeron outros nobres, formou parte da Santa Hermandad, case cando se constituiu, cada nobre, ou non todos, pero bastante, iba a reunións irmandiñas en plan adaptativo á nova situación, considerando que as irmandades tiñan un permiso do rei e que había familias, como neste caso Zúñiga, que eran partidarios decididos tamén de Enrique IV, ¿no? Entón, ela estaba con eles, se consideraba unha irmá tamén, ¿no? Aparece así en alguna documentación, e con desesperación lle pide aos dirigentes irmandiños que non tomen as súas fortalezas, que non facía falta, porque ela, dende a súa fortaleza, non iba, verdadas de seu home, non iba a facer dano ningún, e menos que a derrocarse. Conseguiu que Enrique IV apoiara nesas demandas, pero unha característica que se fai rapidamente, que se estende rapidamente dos irmandiños e dos seus dirigentes, é que non facía distinción, decía que desde todas as fortalezas se facían males e danos, e entón que non estaban dispostos, ainda que yo pedira ao rei, no caso de Teresa de Zúñiga, non estaban dispostos a facer excepcións. O que fixo que pola calada tamén tiñan propiedades en Nucientes, en Valladolid, alá se foi, e pasou todo o tempo da revolta fora de Galicia, pero nunha relativa boa relación coa dirección da Santa Irmandade, porque ela se quedou como prisioneiros en Nucientes, Valladolid, polo tanto, non valía igual que un home, que un cabaleiro para a guerra, pero era unha muller de armas tomar, porque tivo o valor de que cos seus criados e o séquito reducido que tiña de tomar prisioneiros a Sancho de Ulloa e Diego de Andrade, que lle roubara cando quedou viúva o seu patrimonio en Galicia. E como estos eran moi reticentes a irmandade, pois marchaban cara a Castela e ela os mantuvo prisioneiro prestándolle un gran servicio a Santa Irmandade, eliminando, polo tanto, estes dous enemigos dos irmandiños. O drama é que era unha muller que tiña que recuperar un patrimonio que primeiro lles fora incautado por os Ulloa e por os Andrade, e logo fora tomado polos propios irmandiños e derrocadas a súa fortaleza. Tardou un ano en volver a Galicia despois do fin da revolta porque non tiña quena defendera, verdad? E cando chega no ano 1470, en setembro, foi morta, asasinada polos seus vasalos rebelados en Rivadavia. É dicir, non se puso de acordo con eles e acabou mal. A mataron a lanzadas, un drama, non? O sea, que ao final, como foñedes na obra, a mataron os irmandiños, os ex-irmandiños, porque xa estaba disolta a Santa Irmandad, pero tamén dunha maneira innoble, non? Porque aproveitaron a súa propia debilidade como muller, porque se fora un cabaleiro rodeado dos seus soldados,
non sería tan fácil por parte do Concello e dos veciños de Rivadavia que non foron que, depois yo se acordo con ela, que acabaron matándola. Por tanto, si sí, unha muller nobre que estuvo aí defendendo os seus intereses e acaba morrendo, aunque seña despois do fin da revolta irmandiña. Acto segundo, formación da Santa Irmandade. Entre febreiro e marzo de 1467 teñe lugar por toda Galicia asambleas constituintes da Santa Irmandade. A primeira coido que foi a de Santiago de Compostela e a segunda a da Coruña, polo que vou decir. Enrique IV envía unha carta autorizando aos concellos a formar Irmandade, que foi lida na Alameda o Couto de Santa Susana, na Alameda de Santiago, por un corregidor que enviou o rei, que se chamaba Juan de Betresca, un corregidor castelano. Bueno, elixiron na Asamblea de Santiago e os seus dirigentes, e a renglón seguido foron a asaltar o castelo da Rochaforte. Despois da lectura pública e da carta do rei e da elección dos dirigentes. Penso sin que rematara o proceso de toma da Rochaforte, que, segundo a testemunha do preito de Cabrera Fonseca, Juan de Betresca se traslada a Coruña e aquí ten lugar as eleccións dos cargos dirigentes da Santa Irmandade. Eran tres os tipos de cargos públicos que tiña a Irmandade. Primeiro, os alcaldes, que eran o máis importante, porque actuaban como xuíces, xestionaban militarmente a formación das milicias e actuaban de oficio como xefes militares por lo menos no momento do asalto a fortaleza, porque logo nas batallas campais aparecen fidalgos e cabaleiros que eran da Irmandade e que tiñan o conhecimento do oficio, que tampouco pois os dirigentes urbanos sabían tanto deso. Me refiro a Pedro Osorio, Alonso de Lanzós, Diego de Lemos e outros por toda Galicia. Dicían os alcaldes e a toma de posición é como se envía unha vara, a vara do alcalde, que é o bastón de mando. O que pasa que hasta Santa Irmandade tiña unha frecha, unha saeta, unha seta en galego pintada. Bueno, e logo cando se facían xuntas da Irmandade se contaban polas varas que había, e por os alcaldes que participaban. Non sei se coa vara facían así como os alcaldes independentistas que rodean unha foto a más cando foi esta declaración última da independencia, que me recordou a min, pois eso, a revolta irmandiña, sobre todo as Xuntas Xerais, onde iban moitos ali, e pudo ser, ¿no?, de que tamén utilizaran para demostrar o seu poder ese xesto de levantar a vara, neste caso as varas irmandiñas. Se decían tamén os cuadrilleiros. Os cuadrilleiros eran, digamos, os que estaban por debaixo do alcalde ou do capitán organizando as milicias, que na obra son os xefes, ¿no?, os xefes que están por debaixo, que tamén están aí, e logo os deputados. Os deputados, obviamente, eran elexidos para participar nas xuntas xerais da Irmandade, que actuaba, bueno, realmente había, pues, a nivel local, a nivel provincial, os bispados, etc., e a nivel de Galicia. A nivel de Galicia, na Xunta Xeral do Reino de Galicia, pues, claro, actuaba esta institución como un poder executivo, como un poder legislativo e como un poder judicial ao mesmo tempo. E os deputados acompañaban os alcaldes porque a esas xuntas, porque eran especificamente elexidos para representar as súas irmandades respectivas. Aquí na Coruña vos truxen, en fin, algúns datos de desencanto para
situáramos un texto local a favor de una niña, o nome que aparece como alcalde é Periames de Nostián, que seguro que non ten unha rúa como debería ter aquí na Coruña, e o que actuaba como diputado era o bachiller Gómez Patiño, que seguro que tampouco ten unha rúa como merecería. Habría máis, probablemente. Estos deberían ser os máis coñecidos, porque os datos é para o rural que por cada tres parroquias se elixía un capitán. E para as cidades, por exemplo, na Coruña aparece o dato de que por cada 100 elixía un alcalde. Falaban de 600 irmandiños en armas aquí, o cual dá para un número de 6 alcaldes. Me parece excesivo, pero de todas maneiras é o dato que temos. Sabemos que en Santiago había tamén un número amplio de alcaldes, sempre hai un que destacaba sobre todos eles, ¿no? Aquí deben ser na Coruña Periames de Nostián. Neste segundo acto de formación de Irmandade aparece a figura do capitán irmandiño, ¿no? Sin nome, home, como eran pues, todos eles. Hai algún campesino e hai algún artesano que eran capitáns tamén, ¿no? Porque a revolta irmandiña volve a xerarquía social do revés completamente, o cual, claro, normalmente eses cargos de capitán en principio estaban reservados para fidalgos e cabaleiros, ¿no? Por lei, pero tamén por pragmatismo, porque eran eles os que dominaban isto. Sin embargo, vemos isto do mundo da guerra, ¿no? Sin embargo, vemos pues, a mercadores, a artesanos, incluso a un campesino como é Bartolo de Freiría na zona da Ulla, nas terras do río Ulla, que é onde eu vivo hoxe. Pero bueno, o mundo ao revés. De todas maneiras, hai que poñer nome a este capitán irmandiño que aparece na obra. Eu poñería o nome de Xoán Branco, porque é o máis representativo e o máis citado no preito Tavera Fonteca. Era un notario de Betanzos que aparece nas testemunhas do preito Tavera Fonseca como alcalde, está claro, pero tamén era diputado, que ás veces, diríamos unha acumulación de cargos, pero aparece, é o único que aparece con isto de capitán xeneral. A única vez que a un dirigente irmandiño aparece con ese nome que non se usa para ningún dos cabaleiros irmandiños máis coñecidos, popularizados por Vasco da Ponte no seu nobiliario, como é Pedro Osorio, Alonso de Manzós, Diego de Lemos, ningún aparece na documentación do proxecto de Ara Fonseca como capitán xeneral. Por lo tanto, non sei se terá unha rúa en Betanzos, debería tela, pero para vos sería pues, a persona representativa esa que puseche na obra. Aí mismo sería algo donde entramos neso que puido ser, pero non podo asegurarlo. E cando vos facedes que o capitán irmandiño dubide, ¿no? De si asumir esa responsabilidad como Carmena últimamente, ¿no? De asumir esa responsabilidad ou non. En fin, pode ser. Datos empíricos non temos, pero o dubido por dúas cousas. Primeiro, porque esta xente estaba moi preparada para facer a revolta, porque xa fixeran outras anteriores e tiveran que esperar 2 anos para que lle permitiran formar irmandades en Galicia, é dicir, que debían ter xa moi pensado e tiña en casi todos os lugares de Galicia experiencias previas de conflictos, de revoltas que xa foron ensayadas previamente a nivel local. E ademais, porque a revolta irmandiña e a propia estructura da Xunta de Galicia irmandiña obviamente é o orixe histórico máis remoto da actual Xunta, ¿no? Pero eso non é nada sorprendente. O que pasa que non sei por que motivo en Galicia
non se fai especial mención, pero en os órganos de autogoverno que hai en Asturias, en Extremadura, en Andalucía, en Castela e León, todos son xuntas, e venen das xuntas dos irmandades. Home, a mellor é porque aquí, como a xunta saliu así, tan rebelde, rebelde demais, pois entonces non houve hasta agora ningún presidente da Xunta de Galicia, ni siquiera Emilio Pérez Tobriño, que dixera, bueno, eu me sinto, digamos, históricamente falando, pues, presidente de un organismo que se originou na Revolta Irmandiña de 1467. Pero bueno, temos que agarrar que alguna vez este reconocimiento histórico se faga, ¿no? Entón, quero decir que esa xunta irmandiña de Galicia estaba funcionando moi descentralizada. Se reuniu nos dous anos do poder irmandiño 5 veces. E o resto do tempo funcionaba a nivel provincial, que eran as diócesis eclesiásticas, e sobre todo a nivel local. E cando se orixina a insurrección contra as fortalezas, cada irmandade derroca as súas. É dicir, funcionaba moi descentralizadamente. De feito, funcionaron tres exércitos irmandiños, un no sur, outro no centro e outro no norte. No norte, quero, me refiro a Lugo e Mondoñedo, no centro Santiago de Compostela, Betanzos e A Coruña. Cando fixo falta, se uniu ao exército do centro, e no caso de Tui, pois, se trata do exército do sur de Galicia que se forma para asediar Tui durante un ano, porque tomaron, digamos, todas as fortalezas, as cidades eran deles, porque a irmandade, políticamente falando, se inicia nas cidades, e entón, nese sentido, queda a Lola Soutomayor refugiado na cidade de Tui, amurallada, moi difícil de tomar, como todas as cidades medievais, con unha muralla, en fin, que se precie, e entón ata que el morre de xeito natural en 1468 non toman posesión da cidade, a Santa Irmandade, e impulsar os dirixentes do concello, os irmandiños, etc. Pero antes de morrer, deixan o testamento dito que entreguen a Santa Irmandade a cidade cando el morre. Entonces quero decir, nese sentido, que actúan tres exércitos, sempre estivo moi centralizado. Sabremos, nalgún momento, onde teñen que facer un especial esforzo e se xunta xente de toda Galicia, concretamente para perseguir ao conde de Lemos. Bueno, acto terceiro, insurrección contra as fortalezas. A primeira xunta, que se fixo en Melide, acordou solamente facerse cargo das irmandades para que eran niños de malfeitores para que dende ali non se puderan facer males, agravios, forzas e danos a xente. E entón, bueno, hasta aí a cousa estuvo relativamente tranquila, ainda que Diego de Andrade e Sancho Ulloa, a partir de que lles obrigaba ou lle decían que tiñan que entregar as súas fortalezas, xa se marcharon para Castela. Ali prenderon, como xa dixe, a xente da Teresa de Zúñiga en Valladolid. Eu creo, non o podemos reproducir por a documentación tan puntualmente, pero eu creo que algúns alcaides e algúns señores se deberon de resistir a ceder o control da fortaleza á Santa Irmandade, a Santa Irmandade de cada lugar, e que a partir de ese momento debeu de haber asaltos a fortalezas e derrocamentos, e porque non hai unha orden explícita da primeira xunta irmandiña de que habría que tomar o control e derrocar as fortalezas. E cando se empeza a derrocar as primeiras, probablemente a Rochaforte de Santiago, perto de Santiago de Compostela, pois como un xogo de dominó, van caendo unha tras outras dunha maneira bastante rápida. Para poñer data do inicio dos derrocamentos, eu polo regular poño 25 de abril, porque se sabe por a documentación
la catedral y el concello de Ourense de que é a data en que asaltan o castelo Ramiro, ¿no? Entón, aproximadamente, pues, entre abril e xullo, se produce o derrocamento de prácticamente todas, ou casi todas, as fortalezas. En Galicia, menos a Torre da Coruña, a Fortaleza da Coruña, estaba dentro do casco urbano, vamos, da Coruña Vella, polo tanto, perto de onde estamos agora, intramurallas, e non... busquei, non está moi claro o lugar, pero, en definitiva, non a derroca, porque pasan outras cidades tamén, forma parte do sistema defensivo do concello e da cidade, e os concellos son os que forman as irmandades, en general. E incluso se reparten os cargos, uns, como en Santiago de Compostela, uns quedan dirigindo o concello e outros, pois, forman a dirección da Santa Irmandad a nivel local, a nivel comarcal, ou incluso, ás veces, a nivel da diócesis, a nivel provincial, non? Bueno, iban, di unha testemunha ao preito Tavera Fonseca, que ían a derrocar as fortalezas como se foran de romería, non? Aí onde se entronca, dicían, bote en bandiña coa festa. E a festa popular, indo hoxe, non? Son as romerías, en gran medida. E ora, se cantaban ou non, pois tampouco sabemos, pero non me extrañaría. Sobre todo, en moitos casos, en que simplemente o alcalde da fortaleza se rendiu e se tomou un xeito pacífico e se derrocou ben por enriba ou ben por embaixo. Ás veces o facían eles mesmos, outras veces contrataban un mestre de obra e o facían os canteiros. Entón, a grande romería, é dicir, o grande exército, probablemente o máis grande que se forma durante a Revolta Irmandiña, é un exército de 30.000 irmandiños. Outra testemunha fala en total para toda Galicia de 30.000 irmandiños. As datas, os números, na época medieval hai que collelos pues, con moito cuidado, ¿no? Pero de todas maneiras nos dá unha medida da cantidad de xente armada que podía participar en algunhas destas unidades militares que se formaron. Neste caso, 30.000 que perseguiron ao Conde de Lemos ata Ponferrada. Aí é onde aparece esa frase, esa metáfora que eles mismos crean para representar imaginariamente o que estaban a facer. Decía, os gorrións corren tras os falcóns. Eu creo que foi moi celebrado ese triunfo de contra Pedro Álvarez Osorio, o Conde de Lemos, chegaron ata Ponferrada, derrocaron o castelo de Ponferrada, porque o Bierzo participou dunha maneira organizada na Santa Irmandad do Reino de Galicia, e foi moi celebrado. A prova é que, logo, en toda Galicia se decía, como nese exército que perseguiu ao Conde de Lemos, que os gorrións corrían agora tras os falcóns. Corrían, pregabas o verbo correr. Gorrións corren tras os falcóns. Gorrións como símbolo do campesino humilde e os falcóns como símbolo ben recoñecido dos cabaleiros medievales. Non? Moi celebrado ese éxito, probablemente o punto de non retorno da revolta irmandiña ao momento en que xa a victoria militar total en 1467. Por lo tanto, isto, espero que neste terceiro acto moita percusión e logo que sone con moita forza eso de vaite a lavar por cona, vaite a lavar, que me teche des na obra, neste caso cambiando o xénero, non? Pero parece ser que vos os cambiar o xénero, só fixe na representación da nobreza feudal. Decir que empregaron armas brancas, todas, todo mundo tiña armas, porque todo mundo pertencía a algún tipo de exército, ven a milicia urbana, ven ao exército do señor respectivo, e, por lo tanto, todo mundo tiña dagas, espadas, lanzas, algo que protexera o peito, casco, etc. E esas son as armas irmandiñas porque eran as armas dos exércitos do século XV. Bueno, aquí
tamén unha licencia dramática e sonora, supoño que pola pólvora se puso como título esta a obra teatral O poder do arcabuz. A verdad é que se emprega a pólvora, pero eu solo a teño documentada no asalto a Rochaforte se utilizaron bombardas, normalmente se utilizaban catapultas, grandes trabucos que botaban unhas pedras enormes para derruir para abrir brecha nas murallas, pero tamén se utilizaban pedras máis pequenas nuns cañóns de ferro que servían máis ben para atacar o corpo das personas, en ese caso as personas que defendían as fortalezas en nome dos seus señores. Por lo tanto, pólvora hubo, pero ainda que non fora de arcabuces, pues da igual. Os arcabuces apareceron un pouco despois, en Galicia uns 10 ou 15 anos despois, porque Pedro Madruga, digamos, se puso de acordo con unha compañía de xermanos, de alemáns, mercenarios, que viven nun barco a Ría de Vigo, non? E entón os comprou, vamos, se utilizou nas súas guerras particulares, sobre todo na guerra de sucesión por a corona de Castela entre Isabel a Católica e Alfonso V de Portugal. Pedro Madruga, que defendía o bando portugués, utilizou esta compañía de mercenarios con arcabuces que foi o terror do bando fonsecano, que na práctica coincidía co bando irmandiño, non? Caíron as fortalezas, salíse todas menos Pambre, decían, para explicar que foran todas. Pambre pensou que unha vez que ocuparon toda Galicia e pois podían ter derruído, pero de alguna maneira deixarona, creo eu, como exemplo do que xa non existía en ese momento, ou porque respondía a maior a unha demanda local, non o sabemos. Os asedios terminan o 6 de xullo de 1467, menos Lugo, menos Tui, prácticamente, porque consiguen de Enrique IV un documento que dea por vos aprobados e legítimos todos os derrocamentos que se fixeran ata ese momento. O sea, atuou, en fin, atuou no pasado, pero os irmandiños conseguiron, por razóns políticas, naturalmente, porque Enrique IV precisaba do apoio da Santa Irmandad para manterse no poder en Castela, conseguiron algo tan espectacular para calquera historiador que coñeza o período medieval, como un rei que en principio é o primeiro entre os señores feudales, ¿no? Pois que un rei que apoia unha revolta popular contra os señores feudales de Galicia. Ben é certo que a maioría destos eran enemigos del, por que toca a guerra civil. Bueno, os irmandiños berraban viva el rei cando asaltaban a fortaleza, antes incluso deste documento, porque tiñan a carta de Enrique IV autorizando a formación de irmandades para manter a orden pública. Claro, eles pensaban que os que alteraban a orden pública eran os señores cabaleiros e prelados que se convertiran en malfeitores. Eu, mentalidade de xusticeira dos irmandiños, estudié empíricamente isto e ese sentimento de agravio acumulado está justificado en función de como crece a denuncias de agravios a partir de mediados do século XV, ¿no? Entonces, nesse sentido, eles decían viva o rei, porque estaban pensando un rei imaginario, ¿no? Un rei xusticeiro. A maioria nem sabía que se chamaba Don Enrique, ¿no? Eso, no preto de la Fonseca, solo dá o nome de Don Rey unha minoría ilustrada, tanto no mundo rural como no mundo urbano. Non sabía que era o rei, e pensaba que o rei tiña que ser xusto máis que calquera outra institución do Estado, por iso berraban viva o rei. E ademais, os que tiñan máis conhecemento, que sabían máis, diríamos, hoxe de política, sabían como se chamaba e sabían que autorizara primeiro a formación de hermandade e logo dera por vos os derrocamentos feitos. A nobreza galega nunca se recuperou de tantos derrubamentos. Se tardaron muitísimo en formar o sistema da fortaleza, que se inicia no século XIII.
Despois da revolta irmandiña reedifican algunhas fortalezas, pero en 1480 os reis católicos envían a Galicia a un cabaleiro e a un surista que volven a reconstruir as milicias irmandiñas en algúns lugares e que derrocan unha parte das fortalezas que foran reedificadas. Por esa razón, por isto que eu teño falado de que realmente o inicio da modernidade en Galicia non está na chegada dos reis católicos aquí, senón empeza en 1467 coa revolta irmandiña. Por iso non nos debe extrañar que na súa primeira fase Isabel de Castela, que era que tiña a jurisdición aquí sobre o reino de Galicia, apoyara, digamos, o que quedara das forzas irmandiñas para tratar de impoñer o poder do Estado aquí en Galicia, que en aquel momento pues, tiña o aplauso popular porque querían desfacerse destos señores feudales. Bueno, os irmandiños ocuparon as jurisdicións todas locais, os vasalos abandonaron aos señores e deixáronse de pagar as rentas feudales, salvo algúns foros que como sabedes, non era exclusivamente non supuña unha relación feudal, sino que unha relación contractual, que era bastante bilateral, algúns se foron pagando. A Xunta Xeral do Reino de Galicia consigue garantir que eso era esos primeiros objetivos, a paz, a justicia e a seguridade no reino durante esos dous anos, sempre presumindo e do apoio do rei, e boa parte eso está documentado, e tamén, eso non o dixen, do apoio divino, porque cando decimos que o nome completo é a Santa Irmandade do Reino de Galicia, o de Santa non é unha palabra gratuita, o sentían, porque vemos que posteriormente logo un dos maiores debates é se era santa ou era irmandade solamente, non? E os partidarios decididos da revolta decían que era santa, que fora querido por Deus, e ademais tiñan o apoio da igrexa. Un clérigo, Rui Vázquez, vinculado á Catedral de Santiago, estaba escribindo unha copia da crónica de Santa María de Iria para un coengo da Catedral de Santiago e interpolou unhos párrafos sobre o que estaba a acontecer en 1468 en toda Galicia. E decía que polos seus pecados Deus castigara aos cabaleiros e enviara a Santa Irmandade que os deixaba, e era literalmente, sin terras nin vasalos, desnudos como viñeron ao mundo. O sea, que o apoio da Igrexa era non solamente económico, os cabildos catedralicios sostuveron en gran medida financieramente a Santa Irmandade, incluso algúns coengos foron diputados, e algún incluso, como en Ourense, participou no derrocamento do Castelo Ramiro. Pero ademais, sin dúbida, hubo na base da Igrexa moitos clérigos, como Rui Vázquez, que de unha maneira entusiasta, milenarista, como vedes, apoiaron a Santa Irmandade, que se sentía santa, facendo a obra de Deus para impoñer a paz, a justicia e a seguridade do reino. Sei que os cantantes e os danzantes e os músicos van sacar unha bandeira blancas na obra e explicarvos que ese dato está moi ben documentado. Pero como aparece eso de que levaban as bandeiras blancas? Aparece porque os contrarios, os amigos que lle quedaron aos señores despois de todo este vendaval irmandiño, pois decía eso no preto de Tavera Fonseca. Vamos, pero seguro que esa idea anti-irmandiña xa estaba naqueles tempos, ou polo menos na década posterior de reacción señorial que se iba a revolta irmandiña. Pois dicía que levaba sudarios por bandeira, bandeira blancas, e o de sudarios o din porque na mentalidade medieval, digamos que o color blanco é o color da luz,
da luz divina, ¿no? Entón, a maneira de manchar, digamos, a obra irmandiña, é dicir, que levaban sudarios, que eran os sudarios que representaban, naturalmente, a morte. A morte. Acto cuarto, a contrarrevolta. A nobreza recalcitrante espera agachada o seu momento no exilio en Portugal ou en León ou en Castela. Cando remata a guerra civil pola coroa de Castela, o triunfo é de Enrique IV, que logo os anos que lle quedan de vida, morre en 1474, se mantén fiel aos irmandiños de Galicia, porque un pouco antes de morrer, non sabemos exactamente a data, concede unha feira franca a Betanzos, non? E di como motivo de que en compensación ou en premio polo servicio que me prestaxe na Santa Irmandade do Reino de Galicia. Foi fiel hasta o último momento, se non diño, sobre todo ao que chamaba a cabeza da Santa Irmandade, que era de tantos como cidade do Reino. Pero ademais sabemos que o dirigente irmandiño máis coñecido de Betanzos o era a súa vez no conxunto de Galicia. En setembro de 1468, no pacto dos toros de Guisanto, pois se firma a paz entre os dous bandos, acepta o bando perdedor e a nobreza rebelde, digamos, a victoria de Enrique IV, e entón os señores exiliados tratan de bueno, pois é un momento de desaparecido, digamos, o vacío de poder, fortalecida a monarquía, é un momento de intentar recuperar as nosas terras e os nosos vasalos en Galicia. Tiveron que esperar a primavera para facelo, porque a guerra medieval e as revoltas medievais acontecen na súa meirande parte en primavera e en verán. Tamén agora, pero menos. Na época medieval, incluso no antigo régimen, era moi habitual. Porque na época medieval, digamos, o corpo a corpo era fundamental na guerra, non? E nas revoltas. E sei que ás veces nas películas nos poñen unha batalla medieval e todos ali no barro chovendo e diluviando, pero que así non se pode pensar, non? Entonces, pois que estás pensando máis contra o clima que contra os seus adversarios. Entón buscaba desde a Chaquerie francesa de 1358 ata os irmandiños as revoltas e as guerras eran na primavera e no verán. Daí que tuvieron que esperar uns meses e nesos meses formaron tres exércitos para entrar polo norte, polo centro polo sur en Galicia. Esos tres exércitos estaban formados por vasalos de soldados de seus familiares e amigos nos lugares onde estaban exiliados, grandes señores recalcitrantes, e, en algúns casos, tamén por vasalos que, dous anos despois da revolta, puderon ser desplazados a onde estaban os seus antigos señores para axudarles a retomar as súas terras e os seus vasalos. No caso de Pedro Madruga, sabese que sí, que ele, pois, forma o seu exército en Portugal con xente da súa familia, porque estaba casado con unha nobre portuguesa, tamén con algún vasalo que viu desde as terras do Souto Maior, atravesou o Miño para xuntarse co seu antigo amo. Bueno, pois un exército ven de Castela, dirixido por o arzobispo Fonseca, coa súa da familia Fonseca, e todos os grandes señores e grandes eclesiásticos, logo polo norte de León ven o Conde de Lemos en dirección hacia Monforte e hacia Lugo, e logo polo sur salise desde Portugal, atravesa o río Miño
e ven con portugueses e tamén con xente que se achegou a él dende as terras do Souto Maior, con un exército que pasa moi rapidamente por Pontevedra porque decía que tiña prisa en poder participar na grande batalla que se adecinaba nas cercanías de Santiago de Compostela. Epílogo, acto quinto, estamos rematando. Vamos a falar de derrota e de victoria, non? Bueno, se fixeron eco os amigos de que relataron o guión da obra de que si ao final quedaron, estaban divididos os irmandiños. Personalmente, eu non o teño documentado, aparte de interpretación, que sempre hai moitas, non? Salvo no caso do Concello de Ourense, que desde o principio hai un bando mayoritario dirixido por un fidalgo, Nuno de Ausente, e un bando minoritario dirixido por Pedro López da Barreira, non? Pero sempre foi mayoritario Nuno de Ausente, que fora no Concello procurador da xente común. Ao final da revolta, en 1469, aparece a Irmandade de Ourense tomando unha decisión sobre uns tributos favorables ao mosteiro de Orxeira. Parece que ali finalmente se estaba impoñendo, digamos, o sector conservador. Pero dubido, eso solamente no caso de Ourense, e dubido que tuvera efectos militares para o tema que nos ocupa, non? Porque, de toda maneira, Nuno de Ausente era o alcalde capitán irmandiño na cidade de Ourense e na diócesis de Ourense. E, ademais, ali houbera un ensaio dirixido polo propio Nuno de Ausente en 1455, de unha insurrección popular na cidade de Ourense. En fin, era unha persona experimentada en cuestións de tipo de social, de exercicio do poder e tamén de tipo militar. Non creo que eso tuvera que ver. Perde a batalla de Valmalige, un lugar aínda que non son capaz de identificar, nas cercanías de Santiago, frente ás tropas de Fonseca e de Pedro Madruga, é dicir, o exército do centro e o exército de sur da contrarrevolta. Eu creo, primeiro, porque o factor sorpresa soa a favor dos señores que querían recuperar o seu poder en Galicia e os seus exércitos. E logo porque eles sempre tiñan a ventaxe da cabalería, é dicir, a cabalería pesada era posible no caso de grandes casas señoriais que tiñan moitos cabaleiros que pensaban armados a cabala e moi protegidos, moi difíciles de vencer. É a única explicación, porque non solamente foron vencidos os irmandiños na batalla de Valmalige, sino en todas as batallas campais que houve. Por varios, porque este é o exército máis numeroso que se formou nos arredores de Santiago, pero houve outras batallas noutros sitios que tamén foron perdidas polos irmandiños. E decía, por o factor sorpresa, porque Alonso de Lanzós, que viu das terras dos Adrade a sudar a Pedro Osorio e sobre todo a xente de Santiago e da súa zona de influencia, que eran moitos e moi poderosos, xuntaron 12.000 homens armados para asaltar a Rochaforte. Alonso de Lanzós non chegou a tempo, o sabemos, porque logo foi perseguido por Pedro Madruga, unha vez que desbaratou Madruga e Fonseca o exército irmandiño de Valmalige, e se refuxou ali onde vivimos nós, no castro de Gundián, ali en Ponteuría. Acabou medio empate aquelo, pero ao final o que pasou é que non chegaron a tempo os auxilios e os desbarataron, e porque bueno, simplemente a maior capacidade militar que tiñan os exércitos señoriais respecto dos exércitos irmandiños, que era ante todo moita infantería e algúns fidalgos e cabaleiros que presaban a cabalo con eles, pero non é o mismo que no caso dos exércitos feudais que atravesan as fronteiras de Galicia para axudarlle, para poder retomar as terras e acabar co poder irmandiño. Onde non lograron vencer os irmandiños, perdón, os señores da contrarrevolta, en as cidades. Non tomaron ninguna sola das cidades, porque as cidades son moi difíciles de tomar, o mismo que pasaron os irmandiños ao comezo da revolta con Tui, e pasa aos señores da contrarrevolta con todas as cidades de Galicia. Na primeira, onde tivo que pactar Alonso
No primeiro lugar, onde tivo que pactar se quería volver a ser señor Arcebispo Fonseca foi en Compostela, ¿no? Primeiro intentou tomala por asalto, casi morre, porque o feriron unha perna. Tiña o seu cuartel xeral ali, fora das murallas, no convento de San Francisco, e como non podido, e como ademais lle pasou que lle pasaba a todos os señores eclesiásticos, que mentras ele intentaba tomar Santiago, os cabaleiros da terra de Santiago estaban tomando as súas terras por toda Galicia. Por lo tanto, dixo, bueno, me vou puñer de acordo coa Santa Irmandade de Santiago, se puso de acordo e respetou os seus usos e os seus costumes, e un dos acordos tomados que afectou a toda a terra de Santiago é que non se volverían a facer de novo as fortalezas da terra de Santiago. Era, xa digo, o maior señorío de Galicia, porque era toda a provincia da Coruña, toda a provincia de Pontevedra, casi a mitad, dende o Cantábrico ata o Río Miño, do reino de Galicia, con todas as súas fortalezas, quedaron polo chan. Fonseca cumpriu en xeneral o seu pacto, primeiro ele e logo o seu fillo, o segundo arcebispo Fonseca, que foi o fundador da Universidade de Santiago de Compostela, e o arcebispo Tavera, que sustituiu ao fillo de Fonseca, primeiro o sustituiu como arcebispo de Santiago, pois nada máis tomar posesión, lle puso un pleito a Fonseca, porque nin ele, nin o seu pai, tamén Fonseca, ora daquela, os arcebispos teñan fillos e familia, obviamente, como estamos vendo, non só de Santiago, tamén do Toledo, de Sevilla e outro. Era unha época en que o cristianismo se vía un xeito máis liberal que logo posteriormente no antigo réxime e na época contemporánea. Entón, decimos preito a Tavera Fonseca, porque Arcebispo Tavera lle puso un preito a Fonseca porque teña que pagarlle unha indemnización ao arcebispo entrante por non ter obrigado aos seus vasalos a reconstruir as fortalezas. E Fonseca se defende dicindo que aquel movimento fora irresistible e que non o arcebispo da que quixera non pudera obligarlos a reedificar as fortalezas, e que se o fixera se levantarían de novo, que era o que decía os vasalos, con un espírito moi triunfal, que sempre tiveron da revolta irmandiña, non solamente os que participaron dela, sino tamén os seus fillos e os seus netos, non? Total, ao final, obviamente, algo tuvo que pagar Fonseca a Tavera, pero eso nos permitiu ter unha información que é difícil de atopar noutros casos, xa non digo de revoltas, de grandes acontecimentos históricos, que é o punto de vista dos campesinos, dos artesanos, dos filargos, dos mercadores, dos pescadores, dos mariñeiros que participaron na revolta. E iso son as 204 declaracións verbais do preito Tavera Fonseca. E foi un proceso, un tribunal, un proceso arbitral, había, por lo tanto, a parte de Fonseca, a parte de Tavera. E Fonseca se encargou de buscar a todos os sobreviventes da revolta de Mandiña, con un gran esforzo, porque a edade media das testemunhas do preto de Fonseca é de 74 anos, é unha edade tremendamente alta para e mesmo ao final da edade media, o sea que buscaron a todos os velliños que se podían acordar, se non atopaban, claro, aos que participaron, pois aos fillos ou aos netos. Bueno, hai un sector das testemunhas do preto de Fonseca que participou porque eran rapaces, ¿no?, naquel momento, e a xente nova, xa sabedes, que para estas cousas sempre se anima máis, ¿no? Cando tuveron que pactar, eu teño ese traballo de os gorrios corren tra os falcos, teño ao final explicado como durante dous anos, o ano 69, o que queda do ano 69, o ano 70 e o ano 71, pois se produce un tiro, unha frosa en todas as cidades de Galicia polo tema do control e as condicións para
que os concellos e os antigos mandiños disponían aos señores para se querían retomar o señorío xurisdicional. Por tanto, media derrota, media victoria. O maior éxito dos irmandiños é conseguir que a gran maior parte de fortalezas de Galicia non se reedificara nunca. Porque iso é o que dá pé ao inicio da modernidade e un sistema social, político e económico completamente distinto que caracteriza a época moderna, bueno, en Galicia, na Península Ibérica e en toda Europa. No ano 1470, os enviados reis católicos a Coruña e Chinchiña crean a audiencia de Galicia. En fin, toda a documentación está no arquivo do Reino de Galicia, aquí na Coruña, e se revisa nunha serie de anos todas as rentas feudales en favor dos vasalos. Iso tamén é outra vía de transición da época feudal ao antigo réxime. Durante 10 anos, despois da revolta, a oligarquía nobiliaria intenta retomar o poder, non o consigue porque o Estado moderno que es en formación o impide e sufre unha segunda derrota cos reis católicos porque exilian a esa alta nobleza, un exilio dourado, en algúns casos pues, cortando o pescozo tamén a Pardo de Cela, por exemplo, non? E sendo bueno, contra o conde de Lemos enviaron os reis católicos un exército ante a súa rebeldía para a que o Estado moderno entrara en Galicia. Me acuerdo moi ben sempre porque Fernando dirixía o Fernando el Católico e ao chegar a Ponferrada decía o cronista, está nas portas do reino de Galicia, ¿no? Entonces, bueno, morreu, non se sabe como, nunha trifulca, en fin, con algún enemigo fora de Galicia, Pedro Madrugas, e foron desaparecendo uns e outros simplemente foron absorbidos pola aristocracia de Castela, dai que os arquivos sobre a nobleza medieval están en Medinaceli, están no arquivo do Duque de Alba, da Casa de Alba, etc. E así, onde está a documentación da nobleza española. Eso foi outro gran éxito dos irmandiños, librarse desa oligarquía feudal, ¿no? Que é sustituída como clase dirigente en Galicia na transición do século XV ao século XVI por a fidalguía intermediaria. Así pasamos da Galicia das fortalezas á Galicia dos pazos. Todos os grupos sociais e todos os grupos e clases sociais que participaron na revolta de Mandiña gañaron. Porque os campesinos, porque se liberaron da peor parte da opresión feudal, ¿no? As cidades, porque, por lo mesmo, porque se liberaron, todas elas eran de señorío feudal, ¿no? non había unha sola ciudad que fora capital de diócesis ou de arcidiócesis que fora do rei, salvo, pois eso, Betanzos, a Coruña, en algúns momentos, Viveiro e Ribadeo, o resto eran todos as cidades, incluído os mercadores e a xente rica das cidades, eran basados no señor feudal, normal, generalmente un señor eclesiástico, pero igual, porque igual lle tiñan que rendir pleitesía, pagar renta, non eran libres, e derrocados esta oligarquía feudal polos irmandiños e logo rematados pola acción do Estado moderno, naturalmente as cidades entran na edad moderna tamén a pequena nobreza que acaba sendo a clase dirigente na Galicia dos Pazos e sobre todo, non por decirlo o último menos importante, a Igrexa que recupera mosteiros, patrimonio basalo, pero que claro que tamén ten que pasar por un proceso de reforma que impulsan os reis católicos e que fará que co seu patrimonio transite a Igrexa tamén da época medieval á época moderna, deixando atrás moitos modos e moitos
e moitas cousas que tiñen que ver co mundo occidental, onde a Igrexa xogou tamén un papel moi importante. Bueno, decir que non houve represión da revolta irmandiña, que no preto de la Fonseca se conta o seguinte, de que chegando o conde de Lemos a un lugar, formaba parte, un dos cabaleiros que formaba parte do seu exército era o mariscal Pedro Parro de Cela. E Parro de Cela le di sempre, falando metafóricamente, como facían tamén os irmandiños, lle di, señor conde, por que non enche usted, o decía en galego seguramente, ainda, que como no preto era Fonseca, tanto Tavera como Fonseca eran de Castela, pues está, as probanzas están todas en castelán, pero son declaracións feitas en galego, que os escribáns pasaban ao castelán mediante un sistema de traducción, automática, digamos, simultánea, manual, naturalmente. Entonces se di, señor conde, encha os carballos cos seus vasalos. O sea, le pide que os cobre a todos. Eso pasara noutras revoltas medievais anteriores, empezando por a Sacrerie francesa e tantas outras. E Pedro Álvarez Osorio, conde de Lemos, lle dixo que él non había de vivir dos carballos. Que, por lo tanto, necesitaba dos vasalos. De o conde de Lemos non só motivou o exército maior dos irmandiños para derrocalo, sino que no nobiliario da Ponte se dide que era a luz da nobreza de Galicia. Era, sin dúbida, o nobre de máis que pertenecía a unha casa de maior antigüedade que nosotros, que as outras casas señoriais de Galicia, e probablemente o máis inteligente tamén, iso probablemente quería decir Vasco da Ponte, que decía que era a luz da nobreza de Galicia. E supo, nese sentido, saber que era o momento de reconciliarse con seus vasalos, aceptando, sobre todo, con vasalos urbanos, as súas condicións. De feito, non está aprobada documentalmente represión alguna. E Xoán Branco, no preto de la Fonseca, diz que, con todo, que moito despois da revolta lo mataba. Hai un interrogante de que apareceu morto. E xa un interrogante a imaginación artística de si eso pudo ser unha venganza ou simplemente algún tipo de pereza con alguén, etc. Claro, non sabemos, porque a documentación non dá para máis. Pero, en definitiva, o vosso capitán irmandiño tamén a matar, tamén a parecer un morto. E puido ser que o matara por estes feitos que ele dirixiu nos anos anteriores. Pois, máis nada, no preto era Fonseca, estudiados todas as declaracións, queda claro que a grande maioría dos que dan testemunho falan de un sentimento de victoria. Por lo menos a medio y a longo prazo. Ele fala 60 anos despois da revolta. Non somos que nos naturalmente de desmentilos. Para nos, o legado irmandiño, con todo, na segunda década do século XXI, pois, facendo como eles, buscando unha metáfora, eu creo que podíamos sintetizarlo nesta frase. Sí se pode. Viva a Santa Irmandade do Reino de Galicia.